Imos perder a bodega, imos perder a familia, imos perderlo todo. E vos que, aquí, brincando? O máis cabal dos tres está traballando, digamos, baixo o paraguas, o as ordes de Cuca, na bodega. Cuca, eu te chunha mau. Que máis eu ainda temos que falar, eh? A mí me parece que teñen unha relación moi chula, porque ela manda e ele obedece, é fantástico. Botache deslixivia? Foi un pequeno accidente, caíunos algo de viño e... Bueno, temos que limpar, non? Ou sexa, que a fixestes boa, quixestes a mañá, lo fixeste la peor. Non empeces a fermentar que non pasou nada, vale? Veña. El representa un pouco dentro do que cabe nos tres, o sentido común, o que dice, bueno, vamos a intentar facer as cousas ben, vamos a intentar facer isto, pero por máis que o intenta, non o consigue. O papel paternal deste trío leva ao Eduardo, que tamén se ve metido nun caos que intenta remediar, sempre intentando ser o sensato. Eduardo é moi bisagra entre Modesto e Sabonis, nese trío, digamos, de clowns. Si, ás veces é mellor non saber, Sabonis. Non se fala máis do tema, estamos? Ou o home máis formal, un home sin estridencias, un home que está un pouco sempre templando gaitas. Tranquilos os dous, Que deste saímos os tres. Sós, nós, os tres, xuntos.